Pois ese é o segundo día que estamos en esta obra, porque o incumplimento en materia de festivos de convenio non deixa de ser a gota que desborda o vaso, porque esta empresa é o exemplo de incumplimentos non só do convenio, nin de calquera actividade laboral, sino do convenio e da legislación laboral. Incumple en materia de xornada, aquí se están facendo 10 horas e media como mínimo todos os días, se traballan os sábados e por no tema salarial se está pagando a 7 euros a hora a todos os traballadores independentemente, horas corridas independentemente se son horas extraordinarias ou en día festivo. Ben, nos isto xa non é cousa de hoxe, xa vimos denunciando desde o mes de setembro, xa pusemos 3 denuncias na inspección de traballo, pusemos tamén últimamente xa no martes pasado unha denuncia diante da Fiscalía, pero ben, aínda que non sabemos que está a inspección actuando, tamén somos sabedores de que eso administrativamente vai lento, e desde o punto de vista sindical, que o que nos trae aquí, nos o que queremos é que teña efectividade práctica, actuación da inspección de traballo, antes de que a obra remate, non? Que a empresa poda ter multas máis ou menos por o incumplimento non nos importa en demasía, sino que nos importa que a empresa cumpla día a día a legislación laboral, tanto en materia salarial como en materia de disfrute de festivos de convenio. Porque aquí, ahora que hai un debate, que para nós non hai debate sobre o tema da irregularidade nas horas extras, dicir que esta empresa non cotiza unha sola hora extra das que realiza, 200 das horas extras que realiza, co consiguiente fraude á Seguridade Social e á Facenda. Dicir, isto é un debate que para nós, digo, non é novo, pero que é un debate novo na sociedade. Bueno, pois este é un exemplo, a ollos vista, é unha obra no centro da cidade de Vigo, unha obra de certa dimensión, das poucas obras que, por desgracia, hai na cidade de Vigo. Bueno, pois a ollos vista de todo o mundo, esta empresa é o exemplo do incumplimento da legislación laboral e do convenio. Ben, pois nos, no que ten que ver e nos toca a nos a CIGA, nos, no que dependa de nos, insisto, non vamos a parar para que esta empresa non deixe de cumplir o convenio.